Apeiría, proba de solucións empresariais de software libre. Apeiría é unha iniciativa da Xunta de Galicia que ten por obxectivo ofrecer ás empresas galegas a posibilidade de analizar e probar solucións empresariais de software libre como servizo na nube. A vantaxe do uso deste servizo para as empresas é que non precisa dispoñer dunha estrutura propia nin invertir tempo no proceso de instalación e configuración da ferramenta. Este servizo pon a disposición unha instancia xa configurada nun espazo seguro da infraestrutura na nube da Xunta de Galicia. Todas as aplicacións dispoñibles son software libre e teñen a opción de ser aloxadas en servidores propios self-hosted. Pesono, xunto a Bitwarden e Passbot, Pesono é unha das mellores aplicacións para a xestión de contrasinais. Pesono dispón dunha aplicación móvil e unha extensión para o navegador que facilitan o traballo. Nextcloud é unha plataforma de colaboración. A través das súas extensións permite compartir ficheiros, editar documentos, vídeo e chat, correo electrónico, calendarios ou xestión de proxectos, entre outras. Factura Scripts é un software de contabilidade e facturación para xestionar o día a día da empresa. PrestaShop é unha aplicación para a construción de comercios electrónicos. Conta con máis de 5.000 plugins para satisfacer as necesidades de calquera plataforma deste tipo. RocketChat é unha plataforma de comunicacións. A súa funcionalidade principal é a de ferramenta de chat, pero as súas integracións con moitas outras aplicacións dotana de moita flexibilidade. E Taiga é unha ferramenta de xestión de proxectos centrada en metodoloxías Agile. No caso de querer probar unha aplicación que non estea na lista, podes facer unha suxestión para que se valore a súa incorporación.